anterior episodio presenciamos o plan Ráfaga, o cal nos deixou cunha base reventada, coa morte dun xogador e con outros dous xogadores baneados por dupear ítems. Pero sin duda deixounos cun novo panorama. A guerra acabábase de plantear. Temos dous equipos claramente enfrontados. O pacifista, conformado por Canzoni e Pupi, que teñen na súa posición dúas bases coñecidas, o Ovo de Dragón e o Amuleto. E por outro lado temos o equipo terrorista, conformado por Tausiño e Rexi, que pese a non ter nin base nin o ovo, sí que dominan sobradamente o combate. Pero a esta ecuación sumaránse dúas personas, Lois e Frakin. Eles teñen o poder de decantar a balanza cara a un dos lados, e os líderes dos outros equipos son conscientes. Por eso cada un deles ideará un plan para convencer a Lois e a Frakin de que son o equipo correcto. Pero a pregunta aquí é: que ocurrirá? Decantaránse os actualmente neutrales por unha opción? E de ser así, por cal? Cal será a influencia real desa decisión? O destino de Guerra en Creative Craft 3 está nas súas mans, solo que eles aínda non eran de todo conscientes. Era mellor que te mataras, romperas a cama e víamonos en 0-0. Colgar, non me vas a querer. Sí, despois teño que ver as coordenadas. Joder. Claro, bueno, ok. Eu facía, pero... Uf. Alá. Mira, Lois, teño... Ai, estropeouse o meu regalo. Teño un regalo para ti, pero... Mira, mira, Lois, teño un regalo para ti. Vente. Mira, mira, mira. Non escapes, home. Teño medo de xalajarlo. Mira, Lois, queres que fagamos un trato? Que terato? Enseñoche o Ender Chest que está aquí cerca do spawn. Sí. Cambio da Ovo de Dragón. Sí. Non teño. Déjate, verdad? Non trouxen. Bueno, pues volve a casa e acompáñoche se queres. Estou volvendo á casa. Ah, xa estás volvendo, perfecto. Pois contame. Que che conto? Coño, non queres ser unha alianza? Sí, pero terá que ser unha alianza por escrita, firmada, non? Digo eu. A ver, pero que alianza queres facer? Que queres facer na alianza esa? Non sei, Teremos que ter un objetivo, non? Non vamos a facer unha alianza de fora. habrá que negociar. Home, o objetivo, pois que non nos ganen os parvos, pareceme... Non? Parvos que van mellor que nós, pero bueno. Por eso digo. Por eso quero facer unha alianza, porque va mellor que nós. Se fora o mellor cos parvos, que che deran a ti polo cu, entendes? Bueno, pois mira, eu podo che ofrecer un pequeno regalo a cambio de que ti me prometas o teu apoio en caso de guerra. O meu que? O apoio teu e do teu equipo en caso de Vale. guerra. Vale. O sea, mira, ti podesme pedir unha lista de 5 cousas. Eu desas 5 cousas, o que che poda dar. Pero teles doucho- que duplicar, porque claro, son para mí me pasan mal. Bueno, entonces especificou.
Sabes? Eu que sei. Se me pides un tótem, pois en vez de pedirme un, pídeme 2. Sabes? Vale. Entonces, a ver. Pero a ver, non sei. É que, por Claro, exemplo, a sabes, ver. cantos tótems te dixo de caro? Aí está o xogo. Aí está o xogo. Nin Bueno, eu pedir vou un ir polo tótem. alto, vale? Bueno, pois o mellor queda sin nada. A cambio de contar con Lois e o seu equipo como aliados en caso de guerra. Vale. Hai unha cousa que Dime. non pon aí, pero que tes que dar por feita. E que? No caso de que rompas a túa palabra aí constante, serás o inimigo número 1 de Anthony MC. Vale. Vale. Vamos, Omar. Listo. Espera, espera. Uy, cuidado, cuidado. Vamos, vamos. No me estás vendiendo. Vai, Water, o que acabo de facer. Tranquilo, eh. Cuidado. Se van por ti, a mí no deixa. Pero se casi te reventa un aí. Parro. Non morro. Quitástelo. Hola, no castillo, ¿qué? Quitástelo, no. No, está aí no castillo. Aquí. Al lado. Por ali. Eso está puesto. E fostes ali. No, non fun. Vamos. O como se as coordenadas da nosa base. Non as dijas, obviamente, pero... Pero No, sabe. non sei. No. Hostia, eu tampouco. A marca, a chisme esta, xa sei volver desde aquí. Sí, sabes volver desde aquí. Claro. Se trouxen os aldeanos, como non os aldeanos? Yo. Nota as caras. Hostia, tormenta Pasoches. eléctrica. ¿Qué? Tormenta eléctrica. Pasoches aquí por iso. Pasa máis ben, E non as pasas por este grupo no que estamos? Sí, por eso esto. Hostia, un cabalo esqueleto, Samuel. Merda, que Eso, roxe montura, tío. Oye, es que vengo. Hostia, está a tomar polo cu esto, Home, pues claro que está. Mira onde estamos nós. Para tomar polo cu noutra punta do mapa, Bueno, olha, non temos nada que facer tampouco. Mas, Samuel, está moi longe, Vamos a ver. Non está mal. Pero moi Bueno, longe. si queredes, podes me dicir a onde está desindo e se é algo que non vale a pena, estamos digo que non vayas. No. A ver, non creo que alguén fora tan retrasado como para poñer Ah, xa, pero as va. coordenadas da súa base nun cartel. Ora outra granja que ten o seu outro que el de ilegal. Ten por ir contigo. Imaginaste que Roy puxo as coordenadas da túa base nun cartel ou algo así. Roy non nunca sabes está. coordenadas da miña base. Ah, no, pois da súa. Sabes que é o peor, non? Que eu en algún momento do servidor puxe unhas coordenadas fake en un cartel. Non sei nin donde nin cando, pero a mí eu teño ese recuerdo. Pois non sei. Miña nai, ademais as coordenadas están ben postas. Samuel, estamos perdendo tempo. Pois llegar volvemos, eh. No, ahora vamos. Mira. Imagínate que nos encontramos un cofre cheo de diamantes. Sí. É unha polla dibujada no aire. Te
Tío, Antón, por que nos faz esta putada? Onde que quedou? Bueno, a verdade é que creo que foi o único cartel deses troles que puxen en todo o servidor, E encontrastelo, así que, non sei. E que vas a encontrar na nosa base? Es un cabrón. Eu recordo que xunta ese cartel puxera algo de Caetán tamén. Ou algo Pois así, pero aí non hai sei. nada de... A ver, non hai nada. Pero no, porque o de Caetán creo que escondera, non sei, algo así me sona. Antón vai encontrar a nosa base, é un cabrón, Estamos lle dicindo demasiadas cousas. Mira, se desde aí chega a base, me cago na hostia. Bueno, A eu ver, só non ta... digo si desde que que salimos da matedes... base, desde que salimos da base non tardamos moito en chegar ali. No, pero é un bocacho, No, as coordenadas que poñen ese cartel non as sei, Eso xa cho digo. E a aldea esa tampouco. En este servidor encontreime como 30 aldeas distintas. Pero bueno, sí que vos diría, por ejemplo, que o cabalo esqueleto ese que vos encontrastedes polo camiño o matarades por precaución. Pois ahora está jodido. Eu si queres vou a donde estás e douche unha xúquer. No, non nos fagas o outra vez, Outro... totalmente. Unha xulker con cousas dentro son, Antón. Bueno, Se eu con no meu cousas dentro, hasta ahora o mellor mismo... pésomo, Ai, Mira, venga. eu teño aquí unha shulker, Vas facer outra de hora, ¿verdad? teño ahora mismo unha shulker 18 días. que solo ten un ítem dentro. Pero creo que vos compramos tanto. Pero no, a verdad. Eu non sei o ovo do dragón, non sei que vai interesar este. Como? Como non sei o ovo do dragón, dudo que interese algo. Pois sí, era o do dragón. Nunca collestes o dragón. No, É a primeira todo vez. parte da parte. Home, claro, por eso me saltou o logro. Xa, supongo. Mirad esto, por favor. Mirad esto. No, ahora no va. Ahí vai, ahí vai. Mira, mira. ¿Vas a tumbar ahora? Ahí está. Mira, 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 mira. Uy, este no se enteró. Ahí va, ahí va. Ahí. Joder, macho, robancho todo, Que estás aquí empanado, macho. Vas a caer de cama. Os barcos ahora só teñen 2 cofres. Sí. No, depende. Hai barcos con un, hai barcos con dous, hai barcos con tres. E que se non me encontro barcos con 2, que hai que picar. No, depende de que barco sea. Pero contame, E que che conto? que son o teu aliado. Bueno, sí, en eso tes razón. Como? Que en eso tes razón. Xa, eu Pero- vou dar todo. Pero mira, ahora vamos a casa e che conto o plan de Lois. Que máis queres? Que no servidor anterior conteiche o de que me estaba infiltrando e ti, sin querer, liastes má. Nah, Che, puxen un mensaje ou 2 que se me olvidou, pero no que puxen que Samuel iba a falar comigo xa lle estabas dicindo a tía Lois que querías nos vir a reventar. Oh, mira, conseguín eu a concha que faltaba. Siu, Sí, siu. Siu. Vai, pois eu vou me quedar aquí a farmar no comes. no, vaite pa casa. Que máis queres farmear? Sapi, vaiche seguir. Vai vir para aquí. E ahora, dalle a sentalo. E ahora, empújalo. Empújalo, pero a golpes, home, non así. Si así non. Ui, ¡Ala, Ui. truena! vestes? Pegástesme e tronou. Ui, que se cae esta fila. Ah, sí. Eu deixaría esta escaleira por aí a man xa,
Entón, ti dime, si queres que che mate, avisa. Pero un momento, home, un momento. Vale, un momento, veña, vou sacar eu tamén, un momento. Sigo onde que xa non teño. Ala, xa se ten unha poción. Ala, por favor. Que, escapas ou que pasa? Non, aquí a facer isto que non me estaban facendo. Eh, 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 eh. Deixa Cristo. Madre mía, como pegas con personas. Pero que non se tomar forzados. Hostia, pero como pegas así? Forzados, Romper os as botas, por tonto, ala. No, quitei máis eu, pero é máis rápido. Ah. Chegouche ou queres máis? Ah, que abra. Suministros para Lois. Ora non os colles porque che vai saltar o logro. Vale, vale. Vale. Ya, está moi chetado, Hostia, hostia. Vale. Canto máis tempo tarda a guerra en estallar, máis equipados van a estar eles. E canto... E nós vamos a estar peor. Pero que pasa? Que é mellor estar peor ahora que estar peor dentro dun tempo, porque nós, sabes, ele está aí nosa dianteira. Nós en este ámbito estamos jodidos. Son 3, 1 normal e 2 noobs, pero van mellor que a nós. Estamos axudando. Literalmente, estamos facendo a partida. Porque eu a ti, estas cousas non as imos reconstruir, son bien, Luna. Matándome. Estás a usar. Xa, yo sei que... Mateime. Vaya mesa fixo, podías currar un pouco. Este collano. Pero este tío, es que este tío é como Reshi no vídeo de onte. O sea, vaya mesa. Saca un diamante. A ver, Antón, eu se fora por mí, metíache na miña base. Agora, porque eu sei, como que me conseguiste a miña confianza. Pero non sei se Samuel se tomaría tan ben. Espero, falamos ahora con el. Eu creo que pode se tomar ben. Pero... Claro, a ver, sabes, ti... Tiesme que prometer que non sei, vas nos a respetar e todo, sabes? O sea, que non vas a chegar ali e poñerte a... É que sei, imagínate. O que me dá medo é que ti teñas unha idea e nos outra, na base, por exemplo, pois de facer unha... O, sabes, que te enfades con nós por algunha tontería e que nos petas a base, sabes? E te vayas como con eles. Eu creo que podría encontrar a vosa. Teño máis información sobre a vosa que sobre a deles. É como Pero- das información. A ver, pois dime. Non che podo dicir. Se ainda non somos amiguitos, non che podo dicir. Por moi ben que o fagas, sempre vai haber cousas que che delaten. Vou aproveitar que abrín o OBS e vou facer aquí unha cousa na miña base, que esta cousa, Lois, que vou facer ti non sabes o que é, pero marca o inicio dunha era, Porque
De la puta madre, de ONU e mierda destas ou algo así. Acaba de completar o monumento do amuleto. Tiene que conseguir 8 ítems e acaba de colocar os 2 últimos. Entonces, ahora, se quixera, podría xa Mira aquí non utilizar... explotaron un creeper. Como? Así aquí. Ah. Nada, que aquí a mí explotaron un creeper, pero... Estou indo para spawn, Bueno, tamén, a ver, eu estou salindo aínda ahora da base, pero seguro que chego antes que a ti. Sí. Porque claro, como a miña base está ao lado do spawn, sabes? Pois Xa, chego rápido. Hostia, teño que volver a casa en casa non teño comida. No, pero deixo chego, non te preocupes. Sí, pero hasta aí non creo que chegue. Ah, bueno. Si eres En miña as casa non está no spawn. coordenadas, e levo chego. Veña, va. 1000. Como Samuel. Estoy rascando nos dixera 1000 ou algo así. Bueno, O eso 3500. fuera para 1500. Roy. Eso fuera para Roy, porque Roy quería pelear con él. E dixera a Roy, veña, No, decídeme eso corse foi para gol. nós. Afora Que para nós. dixen, pero onde estás? Sabes, o sea, salimos de É nada que e dixen, por eso- onde estás? Que eso creo que non o puxera no vídeo, entonces como que medio Es se que me grabe. olvidou. Bueno, sí. Podes gravar, sí. Tía, hai un bioma destes de novos alísimo do spawn, Ah, estás aí. Sí, Non estaba o primeiro día, non? Este é o spawn. Non estaba o primeiro día, coño. sumoneouse. Non sabía este, que había un... Sí, bueno, si todo sale ben sabrás por que plantei tanto árbol. Había un cartel aquí gigante, escrito con follas, que poñía paz. Pero romperon, ou queimaron, ou non sei que fixar. Ese é o cofre no que lles tiña que pagar o... Mala a tua armadura, Sí, combina pois, con todo isto. molaba máis a de ouro, a verdad. Pero perdina a morrer. A de euro quedaba moito mellor que a miña skin. Pero bueno. Vouche facer unha pregunta, vale? Vale. Eu e ti somos amigos? Desde sempre. Bueno, sempre non, pero fai moito tempo. Vale. Poderías me dicir así cousas que fan os amigos? Home, pois apoiarse, Ah, mira, pois xa está. Dixéstelo pronto. Pensaba que ibas a dicir outras tonterías antes, pero no. Axudarse, apoiarse. Moi ben. E por eso estou eu aquí. Para axudarte. Para propoñerche un trato no que eu sei que ahora mismo estás temblando, sí, pero vouche propoñer un trato no que os dous salimos ganando. Os dous, e non só eu e ti, sino que os nosos respectivos compañeiros tamén salen ganando. Sei que non queres pactar comigo polo que pasou no ano pasado, pero o que che pregunto é, que pasou o ano pasado? Falo agora. Ahora que non falas disso. Pois, bueno, pois que a ver, fixamos un trato, o meu compañero lle pareceu moi ben, e liouse aí a Marín Morena. Pero bueno, Vale, pero a ti o ano pasado non che pasou nada malo. home, no, pero se ao meu compañeiro ao mellor non lle dá unha venada, ao mellor sí que me chega a haber pasado algo malo. Porque posiblemente me hubieras traicionado, suponse, non? A ti non che pasou nada malo o ano pasado. Eu estuve ao teu lado todo o tempo e foinos estupendamente. De feito, si párate a pensar, si non hubieras estado conmigo o ano pasado, que habría sido de ti? Porque eu creo que non che habría ido tan ben como che foi. Home, non. Porque, a ver, eu sabes que son bastante bajo. Entonces, pois, bueno, costame facer as cousas. No, si Pero vagos bueno. en este servidor xa me estou dando conta que hai a patadas. Pero bueno, porque bueno, eu xa sabes que estaba corrompido polo amuleto, o cal teño que comentar que ahora mismo o teño no inventario. Pois eu estaba corrompido polo amuleto e as miñas intencións pois non eran as mellores. Pero pese a iso, eu a ti nunca che fixen nada malo. E ao igual que lle dixen a Roy cando empezou este servidor, digo a ti, si estás conmigo xa estuvestes no pasado e podes te asegurar no que pasou, pero si sempre que esteas conmigo vas a estar a salvo. Vistes o que se arma, bueno, vistes non porque non estabas, pero vístelo nos vídeos, o que se arma para conseguir tótems. O Cristo que hai en este servidor conseguir pólvora. E ti
ainda non te tes feitos os putos aldeanos. Para iso estou aquí, para arreglar os problemas. Xa me resigno, xa acepto que nunca, por desgracia, seredes capaces de facervos os aldeanos. O cal, bueno, eu xa sabes o que me parece. Pero mira, acepto que xades tan vagos que non o fagades. E é por iso, porque ao igual que en Guerra en Creative Craft 2, estou aquí, dándoche axuda, porque despois vasme a dicir, non, que son o malo da película, bueno, eu en Guerra en Creative Craft 2, se fixera desas cousas ben, habríame, joder, sempre habríame estado quieto na miña base, pero claro, como non facíades nada, pois tuve que empezar a malmeter. Entonces, a diferencia é esa. Mira, vente por aquí, a un sitio porque esto é... Vente por aquí. Esta es la foto que me acaba de salir. Bueno, reafirma o meu discurso, non? É que, espera aí un momento, veño agora. O que lle estaba dicindo, que en Guerra en Creative Craft 2 fixen o mismo. Pero a diferencia é que en Guerra en Creative Craft 2 era con malas intencións, ao fin e ao cabo, por todo o tema do amuleto, e así. Pero ahora, en Guerra en Creative Craft 3, pois é con boas intencións, de feito, cas mellores do mundo. Os actos, eu creo que falan por min, si moi ben, así, de baixo, como debe de ser. Eu non fun o que empezou esta guerra. E o único ataque que fixen en todo o que levamos foi o do outro día e foi totalmente en defensa propia. No Pero a ver, a tempo. mí non me quedou claro o trato. Cal é o trato? Que eu traballe. No, o trato aínda non está. Primeiro, tes que estar receptivo para o trato. E A despois, ver, depende de que me dixas. bueno, é que estes días era no. Entonces, bueno, pues como hoxe parece que estás máis receptivo, Home, sempre que, non sei, enseñarche a nosa base, bueno, e dixes coordenadas ni nada, pois pode que sí. bueno, pois vámonos de Ni paseo. meterche guys. no equipo, ni nada. Vámonos de paseo. Este vai ser un viaxe sí. largo, Vai ser un viaxe largo, pero seguro que porque ti viñestes por esta zona do servidor. No, é bien por outra parte. Bueno, pois eu, o primeiro día, como todos se foron hacia outro lado, hacia onde continuaba a terra, había un templo e tal, pois dixen eu, vou ser o distinto e voume vir por este océano. 2000 bloques de océano hai. O sea, eu Duro, non? e nadando, sin comida, sin madeira, e chego ao outro lado do océano e hai un desierto. E a ver, sintindo moito, a ti a min casme ben e non che quero facer daño, pero sí que é verdade que pode que estés un pouco nun aprieto. Porque, se non me vas a levar a túa base polas boas, eu polas malas, tens por seguro que podo ir perfectamente, polo que che dixen antes. Entonces, bueno, eu Que te chitas cojones. non che quero influenciar con isto, pero tero que saber. Ai, perdón, non ia darche. Claro, como ides as coordenadas, collo todo que me cabe no inventario me largo, Como ides as coordenadas. Pero é que non é darme as coordenadas, é que vos axude. Non é darme as coordenadas e voume pola miña conta. No, pois devólveme Lois Azul que de Samuel. Entonces, Non me pío. Sabes, vete de aí. A ver, Samuel, podemos É que axudar, eu xa me vexo ver que faz o mismo que fixestes faz o mismo que fixestes el, que empezar a matar por así. Non me fío. Pero, por non me exemplo, fío no deses servidor anterior, o sea, fixaron moi ben, sabes? É verdade que estamos bastante estancados, pois xa o sei, se non chegaste por min, polo que vos dei agora, ibedes a seguir por los siglos de los siglos. O sea, E que opinas, Samuel? non ibedes ni a poder facer nada, íbamos a ir, robar o abo de dragón, e como xa non tiñades nada, pois nada, aquí, veña, empezando de cero. E que opinas, Samuel? Ti pago o que queres, pero bueno. Pero a ver, consecuencias Samuel, que vos vou facer eu na tedes. vosa Que te base? cales! Que vos vou facer eu na vosa base que non van a facer eles? Eles de verdade, eu creo que é cuestión de tempo de días que encontren a vosa base. Bueno, pois mira, vou tomar unha decisión xa que te che da igual, Samuel. Eu creo que tomei a mellor vou tomar a mellor decisión que nos pode ir ben, vale? Sí. Vou a confiar en ti, entón. Bueno, vamos a confiar en ti, porque xa que me dá a miña poder de decisión. Ti podes confiar, pero Samuel sei que non confía en min, pero bueno, vale. Pero bueno, xa que me dá a min o seu poder de decisión, pois vou confiar en ti. El sí, como nos traiciones,
A ver, neste servidor posiblemente non se jodas moito, pero se facemos outro, sabes, non... Vale. Aí xa vamos a cruzar desde sempre. Para o servidor, posiblemente moitas cousas que fallamos o sea, cousas que fajamos e teñas que ir no noso, ou podes ir no noso equipo, posiblemente che crucemos xa. Bueno, e agora creo que vamos a chegar a que eu creo que é dos sitios máis bonitos de todo o servidor. Que encontrei o primeiro día e dixen, aquí teño que facer algo. Pois Hostia. que hai unha aldea de sabana, de llanuras normales, pois totalmente en este bioma. Ademais está así, na montaña esta, e... Mola, Sí, a verdad que está moi ben. E agora, para acabar este viaxe, vas a facer un cuarto. Perfectamente. Estás listo? Benvido a unha das miñas múltiples bases Base esparcidas ni por... graso. Ni graso. Como ves, é unha... Bueno, non é unha base destas autosuficientes, non ten granja de ferro e así, pero... Pois non sei, eu creo que é bastante funcional. Tes aquí aldeanos, que isto ao mellor para ti é unha novedad. E aquí tes unha, casualmente, un cartel que pon o teu nombre, cunha habitación, cunha zona de underspells. E casualmente aquí hai outra co meu nombre que tamén é exactamente igual. E casualmente aquí hai un cartel que pon sala de reuniones. E claro, nós aquí viñamos a facer reunións. Que pasa? Que tuveron un problema co camión os de Ikea e non me trouxeron os muebles. Non sei chamar. Non estou entendendo moito isto, entón, a verdad. Non sei Non que estás está referindo. entendendo? Non. Vale, non son as increíbles sillas de Samuel. Vamos a fechar a porta para que non nos espíen. Pero, Despois son funciona. todos. Vale. Primeiro, antes de nada, que che parece esta base? Moi... bueno, moi girly. Oi, que Girly. é iso? Como de, sabes, así moi, non sei, Vale. de girly. Ah, girly, vale. Joder, non sei que non se entendía. Entonces, eu non sei, eu creo que aínda non tes moita confianza en min. Entonces eu estou disposto para que confíes en min, para que sepas que non che vou traicionar, estou disposto a pagarche unha fianza. Vale? Ok. Como, A ver. non ento. Vamos a facer un trato. Mm. Pero ti, pois eu entendo que non te fíes moito de min. Entonces, para avalar a miña confianza e sustentar o trato, vou che dar unha fianza valiosa que no caso de que eu che traicione, ti quedarías ca fianza. Vale. Vale? Que queres? Non me fagas pedir, tío. Bueno, pois non che tiña pensado facer pedir, isto ocurrose moi a última hora, que dicías. Bueno, pois estou disposto a entregarche o mismísimo ovo de dragón. No, tío. Como que no, tío? Pero é que me estás metendo moita presión. Porque se me das eso é que casi como que me obligas a estar contigo. Estou disposto a darche o ovo de dragón para que coidedes, en plural, de él, pero non quero que o vexas como unha carga. Entonces, para que non o vexas como unha carga, por cada semana que ti coides do ovo de dragón e fagas ben o teu traballo, eu vouche pagar un bloque de diamante. Un bloque de diamante á semana por un traballo tan sencillo como é ter un ítem na túa base e intentar que non o encontren. Vale? Vale. Entonces, eu trouxenche a esta base porque eu non quero ir á túa base. Non me interesa o máis mínimo. Ainda que creas que te estou mentindo, non me interesa. Ademais, sei de sobra, isto sí que o sei, que non me vas a levar. Que che digo que che diga, non me vas a levar. Entonces, para qué?
E por eso decidín esta idea de ter unha base en común nosa que poderemos utilizar cando queiramos e tamén será o noso punto de encontro. A miña intención non é que te veñas a vivir aquí. Esta é unha base de paso, non é unha base para vivir. Isto é un hotelillo que tes en menos 3.000, 1.500. Cando veñas de paso por aquí, cando queiras quedar conmigo para falar algo, quedamos aquí. Entonces, a miña idea era formar unha alianza. É dicir, eu axúdovos en todo o que necesitedes, proporcionándovos o que me pidades. Tampouco vos pasedes, non me pidades un stack de litras, pero eu estou disposto a proporcionarvos o que me pidades. E vos, a cambio, axudadesme a combatir a Caetán. Por qué? Porque Caetán é un ser poderoso. Caetán é increíblemente poderoso. Ti ao mellor non o sabes ben, pero eu sí que o sei. Púxeme a facer un PvP con Ender Crystals con el outro día, nun mundo en creativo, e empecé a poñer bastante nervioso, a verdad. Entonces eu creo que a única forma de acabar con esta tiranía e con este terrorismo é uníndonos todos ao Avengers e indo a por Caetán. Que me dis? A ver, eu creo que tamén o villano Caetán, sabes? Entonces, pois estou de acordo en luchar contigo contra él e con Roy e con Samuel. Pero respetando os límites, porque senón bueno, sabes, a ver. Que eu Totalmente. entendo que ti non me dixas a tua base principal, nin que eu che dixa a miña base. É que ese é o plan. Eu non lle vou dicir a miña base a nadie, porque ni siquiera Roy a sabe, porque eu teño fe en que non me vas a traicionar, pero nunca se sabe o que pode pasar. Sabes, a mellor ti dixo a Samuel, e Samuel enfadase comigo, porque non sería raro, e bueno. Entonces, eu quero Non, contar se eu todo vou isto. contar todo, Samuel. Ti dille todo. Porque se empezamos a ocultarnos cousas, é cando empezamos xa a poñerse tóxica a cousa. Que pasa? Bah, que nada, que son o puto amo. Que témolo no bote xa. Sí, que lle fixastes? É que Roy, é que xa che dixo. É que eu sabía que co discurso que me preparei iba a aceptar. No, a ver, É que- mira. O trato foi. A mellor hai unha cousa do trato que non che gusta. Pero... Mira, o trato foi... El e Samuel fan alianza con nós para axudarnos a loitar contra Caetán a cambio de que nós lles proporcionemos cousas que necesiten. Que necesitan unha shulker de pólvora? Damos ya. Que necesitan unha shulker de tótems? Damos ya. Sabes? Mm. E para que se fiara chegamos a un trato de que el nos coida o ovo de dragón. Vale. Paréceche ben? Sí. Vale. Porque, a ver, así é un pouco como que o marrón o ten el, sabes? Porque Rexe e Gaetán saben que o temos nós. Pero se nós agora ayudamos a Lois, Gaetán e Iso Rexe... vai ser na súa base. No. Gaetán e Rexe non se van a imaginar que o temos nós. Non me vai levar á súa base. Eu non quero que me leve. Así como eu non o vou levar á nosa, el non me vai levar á súa. Sabes? Como lle vou dar o de dragón? Bueno, pois ayudaremos. Pero hai que dar agora. No, ahora foise, xa non se vai conectar. Que está moi ocupado. Esta casa ten un sistema de baixada, mira, ven aquí. Ti o tes que facer cada vez que baixas, posta aquí. Pasa o bloque, certo servidor isto, pasa o bloque e faz así, sabes? E caes aí. Pois a verdade que o sistema é GG,
É a miña habitación. Ah, ese sí, son algo caros. Solo. Juro, non creo que foran de verdade. Nese tires Non para creo que entrar. foran de verdade. E volvendo coa historia de guerra en Creative Craft 2, solo era cuestión de tempo que chegaran as tan pregonadas consecuencias. Parece que, bueno, para sorpresa de todos, Samuel barra Farking non estaba moi contento de terme pola súa base. E foi por eso polo que, pois simplemente, decidiu irse. E foi para outro sitio, aquí tamén, o sea, sabe, vais, que vai a buscar? O sea, nunca se foi e vais agora. Joder, pois dixo que temos que estar xuntos como un equipo, joder, e que ahora síntome mal. De nada vale que veña eu Non te para que se sintas vaya. mal, tío, si... Para que vai, e que de nada sirve Díxenlle, que entre eu para que se vaya el. Díxenlle, queres que veña? E díxome, fai o que queiras, fai o que queiras. Bueno, pois fixo o que queira. Hostia, díxenlle, non che vai a pasar mal, no, e baste, bueno, pois se te casas, pírate, tío. Colleu os diamantes, que picou no sel, sí, bueno, picou no sel, bueno. Eso había que verlo, algún sí, pero outros no. E colleu a netherite, e díxenlle, picástela a ti. E xa dixo, e dixe, eu non teño. Non sei por que apareceu ali. Non sei, debía ter ti, no? Bo, se vai a sicar. Cando queiras, catapultoche. Levou o yunque. Samuel. En serio. Andou ¡E a ovo de levar dragón! cosas. ¡Levou o ovo! Non me jodas. ¡Levou o ovo! ¡Que hijo! Eso é verdad. De verdad, si queres pego string ahora mismo. Pero este verás. tío... No, Antón, es meu equipo ahora solo, sabes, non? O sea, estamos eu e ti. Todo o ferro e ouro que os bloques Que facemos? levousos. Vámonos para outro sitio, que? No, Lois. Tens que falar con él, esa cho dixen. Fala con él antes de que... Hostia, tío, pero non me imagino... De verdade, o ovo do dragón sí que non me imaginei, Cubos de lava levouse... Levouse todo importante. A ver, isto está me sendo serio, non o collerías ti ou algo, non? O sea, é serio, non? Saltou mo logro, acaso. Ah, non, é verdade, non estás o logro. Vale, mira, mellor... Defensa imposible. Pero este tío... No, como encontré... De verdade te digo, Cago na p*** de Samuel. Joder, tiña que estar o ovo na base para que sala ben o meu plan. Eu te axudo a Antón ou fíjate? No, eso sí, meu. Antón non me da a nosa base, Ah, mellor. Non sabe onde está. Antón non sabe onde está a nosa base, non, dixenlle que eu son niño de xía. Pero bueno, tamén díxenme que o entendía, porque o mellor entendía que non decía la dele. Bueno, Vale, temos a los mismos aldeanos. vou ler isto entonces. E máis 5 páginas. Hola, querido compañeiro. Como podes observar, fixenche entrega do primeiro suministro da nosa alianza. Eu estou cumprindo a miña parte do trato, así que espero que vos cumplades a vos. Que é, bueno, que se non sabes, Samuel, é xugar, sabes? É tomarnos en serio. Con nosa total sumisión conseguimos que Caetán, pese a non estar no server, que se lixe coa súa. Xa que ele o que máis quería era que nós, os que non nos podíamos conectar, avanzáramos o mínimo posible. É difícil, xogando a Valorant co teu compañeiro conseguiu que non se conectara e por ende ti tampouco. E avanzaras. E como Caetán é moi amigo do meu compañeiro, tamén o conseguiu arrastrar para que non se conectara case nada. Como conclusión, tivemos unha semana totalmente libre que foi prácticamente desaproveitada. Espero que nos vindeiros días axudados cos suministros que os acabo de entregar a vocedes máis. E sobre o ovo, reunirémonos mañán ás 11 no ENT, onde vos faremos entrega da maior reliquia do server. É verdade que non che comentei que nos queren dar o ovo. Por qué? Porque así, vinde os dous, un saúdo a Anthony. Porque así din que non o tomamos máis en serio porque temos que jardalo. Vale, vou abrir o que hai aquí. Eu aproveitaba e matavos. No, cabrón. Además, máis chetados que nós. Me jodas. Ender cristal. Non temos ender cristal. Pois xa está. Bastantes cositas, Que nos dou? 2 picos perfectos, unha espada perfecta, unha pala perfecta, unha pala de diamante, unha hacha de diamante, armadura de diamante, shulkers... Que pega unha sola, non? No, 2 armaduras de diamante. Ah, dúas, perfecto. Tomar polo cu a armadura esta de malla. E máis cousas.
Vou ir para base. Entonces, Encántame como sempre nos teñen que dar a nosa logo. aquí saben que É somos magnífico. retrasados. Que? Saben que somos retrasados, tío. Non saben que somos moi perezosos e que nos vamos facer nós. Deberíamos facer nós, pero bueno. Xa, pero bueno. Que faz agora? Nada. Aquí. Non te me estarás cambiando de base, non? Bueno, até as todo. Como faz as outras veces. Que faz unha base para ti solo ali, agachada, que os teus 4 diamantes, 2 cofres e unha cama, e te vas para ali. Se chego non No, sou a porque- ti, Que no... Se Que chego non sou a ti, Samuel. Non empecemos, 4 cofres eran máis, que os sabes. Pero non me estarás facendo eso, non? Que non... Bueno. Que non... que non me entareu, Un árbol grande no medio dun prado. Coño. A del sol, aí, te acordas? Sí, joder, sí, me acordo, pero... Non sei, contra un puto árbol. Ao lado había cerca un portal, Sai, que sei. Que por certo non lutes ese portal, Porque si non vas a dar conta. De que vivos por aí. E a Caetán encontraron a base por eso, porque ele vivía xusto debaixo dun árbol que parecía o noso. E Antón fixo un vídeo indo a base de Caetán. Na base de Caetán reventando yo. Hostia, que me pasei. Me cago en Deus. Uf. E reventando yo. Eses mataron a Antón, ten as cousas de Antón. Sí, pero antes. Indo a súa base reventando yo. E cando fixo o vídeo pensei que era a nosa base, porque era un árbol parecidísimo ao noso, tío. Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte
Mirad, estou aquí na aldea esta, que é a aldea na que eu puxera este cartel. Que é no que despois Samuel picou. E tamén puxera este de aquí. Ese. Que se non o viron porque claro, ese xa estaba máis difícil. E casualmente en esta aldea non hai aldeanos. Polo que... non sei, parece que están cerca de aquí. Más probable que se o levaran por un río que había lá. E esta tamén está sendo cargado por primeira vez. O máis probable que se o levaran por un río que está ao lado da aldea. O cabalo esqueleto. O cabalo esqueleto. O cabalo esqueleto. Non me podo creer. Hola. Ali está. ¿Veis? Que Estamos. Coño, que é Antón? que coño dis? Que está Antón? Sabe dónde está Nasa, hijo de puta. Que hijo de puta. Que hijo de perra. Acordábase do cartel este. A ver. No é Sabe que a nosa base está por aquí. Home. E sabendo de que revivimos, só ten que vir río arriba e xa está. A ver, non creo que nos siga desde o principio. Se nos siga desde o principio me cago. E claro, veo o cabalo este. Aquí non hai aldeanos, que o sabes. Non andamos? Home, eu non vexo ningún. Polo que... Hostias. Pois estamos jodidos, Sabe onde está a nosa base e non temos aldeanos. Bueno, a nosa base, mellor non sabe. Pero si, aquí non aparece máis aldea. Ves algún por aí? Tengo unha cousa, pero que non sei que. Que? Mole de herrería, diseño de armadura costera. Claro, pero non sei cal é. Pois ahora non podemos ver para abaixo, Pero ya, hasta que se vaya. Ahora vai arriba da Hai montaña. uns dous, como dous putos retrasados de lico barco. Eu creo que non sabe onde está a base, Porque dudo que nos seguira, o mellor veunos de camiño, sabes? Eu creo que tampouco, eu creo que foi por este cartel de mierda, sabes? Non sabes? Eu creo que veu os vídeos donde puxera este cartel e sabe que estábamos por aquí. Ven por aquí. Sabes o che? Pero bueno, da igual, ¿no? Desde aquí ainda hai un bocacho para a nosa base, Non é moito, Bueno, pega un cacho, A mí o que me dá medo é volver ahora sabendo que está por aquí cerca. Pa outro lado, Manolo. Na tarjeta unha cama aí e non vai a parar. Vale, así podemos levar mellor. Mátame ese creeper, non? Cabrón, fixestes un burato por aí. Vai, para tiralo, que es que baixémoslo. Poñilles ajo, non? Sin vergüenza. Sí, que coño. Non tonta. Métete. Se hai ajo Apa, vai. por aquí. Pon aí xa. Sí, pero deixar... Xa joder, non salga.
¿Qué vagoneta? Este cabrón, que fai? Con unha barca. Tens que pagar unha liada. Que non collas Algo, o malo é que hai que No, volver a tomar. tío. Eu non fiz. Pero colleu que rompo o chisme. Estabas tú comendo ti? Sí. Que susto me destes, tío? Por? Pensaste que era un gripe. No, pensaba que era para lá. Pensaba que al final estaba comiendo por aquí fora. Pero non como para lá. Digo, no, non pode ser que estén todo aquí a xogado. Tranquilo. No, A ver, xe che va a pitos que é. Estás un cubo de agua. no. Ai, xa está todo, casi.